El Consejo de la Asunta ha dado luz verde este jueves a cofinanciar el Centro de Referencia en Formación Profesional junto a la Diputación de Urense. El presidente de la Asunta, Alberto Núñez Hijo, ha dicho que se ha dado el visto bueno para aceptar la propuesta de un Centro Galego de Innovación de FP. Según el titular del Gobierno gallego, está prevista una inversión de 5 millones de euros, 3 millones y medio para la infraestructura y millón y medio para el equipamiento. Vamos a eh, dar o visto e prazo a unha proposta da Diputación de Ourense de cofinanciar o Centro de Innovación de Formación Profesional en Ourense, cofinanciado entre a Diputación de Ourense e a Xunta de Galicia. El presidente da Diputación, Manuel Baltar, propuso a Ourense para albergar este espacio educativo pionero, despois de que a zona franca de Vigo se echara atrás a principios de 2018 para cofinanciar o proxecto nesta cidade. Esta tarde nos ofreció a súa valoración sobre a decisión da de Xunta de Galicia. Unha gran noticia a decisión adotada hoxe no Consello da Xunta porque é unha noticia e unha realidade traballada, planificada dende hai tempo dende a deputación. Foi no debate sobre o estado da provincia cando anunciei que a deputación de Ourense estaba en disposición de ofertar a Xunta non só a súa capacidade de logística sino a solvencia financeira para afrontar un gasto destas características que é unha magnífica inversión e que Ourense acolla o Centro Galego de Innovación na Formación Profesional. Despois de semanas, e logo de ter testado ante o empresariado de Ourense e empresariado galego a súa opinión sobre a viabilidade do proxecto, que foi unánime, que tachouse de acerto político, de adianto de Ourense, de equilibrio territorial, Eu creo que hoxe falamos de aposta polo territorio, falamos de vertebración tamén do rural e falamos dun centro que será o que queiran os empresarios. Ten que ir da man daqueles que deseñan o futuro do país, daqueles que coñecen as capacidades, por onde ten que afondar a empregabilidade e iso é do que falamos outro día e iso é o que hoxe temos que celebrar, que a Deputación impulsou un proxecto vital para o futuro de Ourense, por esa razón sigamos todos a traballar xuntos por objetivos comuns. Formación profesional e futuro, Ourense, territorio con futuro, máis emprego, máis calidade, máis riqueza, en definitiva, completa satisfacción e sigamos a traballar xuntos.